fundamentalmente, que nos interesa comunicar é a formación da orde do día do vindeiro pleno, ademais de que o Partido Popular rexeita crear a comisión de estudio para as peaxes da AP9. Ben, pois nós neste pleno preguntamos en primeiro lugar ao presidente sobre a súa política de propaganda para ocultar a ineficacia na súa labor de goberno. Podemos poñer moitos exemplos que poñera Luís Villares na sesión, pero hoxe quero empezar polo exemplo do dito onte, despois desa xuntanza do Partido Popular, para tratar de vestir unha situación e que sexa vendible tamén para os galegos e galegas, non? Con unha verborrea que o que esconde detrás é, ao final, que a política da xestión da débeda do señor Feijóo perxudicou enormemente aos cidadáns deste país e as cidadáns deste país durante os últimos anos cos sucesivos recortes que nos custou, tuvo un sobrecuste no pago da débeda de centos de millóns de euros, que pagamos a débeda máis cara que outras comunidades autónomas e que os únicos beneficiados deste xeito de proceder do señor Feijóo foron os bancos, máis concretamente a banca, que é a que cobra estes intereses das emisións de débeda porque o señor Feijóo quería aparentar ser o campeón da austeridade. Perxudicados os cidadáns e as cidadáns cos recurtes en sanidade, en servicios sociais, en cuestións tan básicas como vivenda e pobreza enerxética que tuveron que soportar pola política do señor Feijóo. Dixo bastantes perlas este señor, cuxa política só beneficiou aos bancos. Falou de que isto iba en contra de calquer principio moral e económico. A quita da débeda vai en contra dun principio, de calquer principio moral, dixo o señor Feijóo. Fai falta ter cara para decir isto, despois de que aos bancos españois se lle fixeron a quita de 40.000 millóns despois de ser rescatados, que xa damos por perdidos de diñeiro público. Un dirixente do Partido Popular que diga isto. Ou que non sexa ese principio moral intocable, por exemplo, non retrasar a dispensación dos medicamentos para a hepatite C, por exemplo. Ou que non sexa un principio moral intocable para o señor Feijóo, que non haxa xente que non poida quentar as súas casas, ou que haxa xente todos os días expulsada das súas vivendas neste país. Así é a súa moral que inspira políticas que destrozan as vidas das persoas. É gravísimo este tipo de concepción da política. Outros lugares onde sí fixeron esforzos para manter os servicios sociais, a sanidade e os dereitos das persoas, agora sairán beneficiados, mentras que Galicia non só se perxudicou durante estes anos, sino que está en peor posición de saída para a reforma do sistema de financiamento autonómico, porque o señor Feijóo é dócil e sumiso e só plantexa alianzas con Asturias e Castela e León para ver se nos quedamos como estamos. Ben, ademais, e xa remato con isto, falou de que quen vai pagar impostos si se fai a quita da débeda. Home, un dirixente do Partido Popular reunido cos dirixentes do Partido Popular que durante anos cobraron sobres de diñeiro negro, que diga quen vai pagar impostos, pois a xente, sobre todo os traballadores, tuveron que pagar moitos impostos, mentras esta xente estaba financiándose con diñeiro negro e estaba cobrando en sobres de diñeiro negro. Tamén, unha vez máis, vai a cara que ten este señor e vai a argumentos, non? Ben, pois, como decía, ademais deste asunto da pregunta ao presidente, vamos a centrar o pleno en cuestións que están pasando pese ao discurso do goberno da recuperación e da saída da crise. Ben, esta que lle chaman recuperación e saída da crise esconde detrás a consolidación do modelo da precariedade e da pobreza, que se expresa de moitos xeitos, por exemplo, na falta do dereito de acceso a unha vivenda digna. Os desafiuzamentos repuntan, concretamente os desafiuzamentos por impagos de alugueres, que están repuntando, que están medrando, ininterrumpidamente un problema gravísimo e dramático durante 10 anos neste país, de máis de 6 desafiuzamentos diarios en Galicia, pois segue acontecendo, aínda que cambien as formas. E as políticas do Partido Popular nesto, unha vez máis, mostran a absoluta insensibilidade. Hoxe mesmo o DOGA, estou buscando os datos, publica a execución dos programas de vivenda da Xunta de Galicia. Só por poñer un par de exemplos. Programa Aluga, para axudar a pagar o aluguer
das persoas en risco de exclusión social. Orzamento anual 86.000 euros, executado 17.000 euros, bota de contas do que se executou. Bono social de aluguer, 1,5 millón de euros, de orzamento executado 1 millón de euros, unha auténtica miseria para a magnitude do problema. En cambio, sí, para a publicidade destas medidas teñen moita, etcétera, etcétera. Hoxe non teño tempo de seguir por aí. Da pobreza enerxética falaremos tamén, nun país que exporta 1 de cada 3 megavatios dos que produce, que somos excedentarios en produción de enerxía eléctrica, hai moita xente que non ten diñeiro para poder quentar a súa casa, hai problemas de saúde e hai mortes causadas pola pobreza enerxética. Galicia está á cabeza das comunidades autónomas onde maior pobreza enerxética hai e, diante deso, ningunha medida efectiva para parar os pesas eléctricas e despois para axudar as familias e as persoas a pagar a factura da luz. As eléctricas síguense forrando e a xente sigue sofrendo ese o resultado das políticas neoliberais do Partido Popular. Ademais, xa relato, preguntaremos polas listas de agarda dos Sergas, sobre a instalación dos parques eólicos, dos que mañá nunha roda de prensa falaremos, e tamén preguntaremos sobre o proceso de remate das concentracións parcelarias que están, moitas delas, dende hai máis de 20 anos en curso. Quedan 129 abertas. Señor Feijóo, no discurso de investidura, prometeu rematar este ano as concentracións parcelarias en vigor e os datos nos din que o ritmo é de 10 por ano e que vai ser imposible que se cumpre esa promesa, unha mentira máis do señor Feijóo, e xa falaremos tamén da etiquetaxe dos produtos da ría e levaremos unha proposición de lei para derogar a Lei 1/2012 sobre medidas excepcionais para o persoal público. Nada máis. Se tedes preguntas. Pois evidentemente sí. É intolerable e é un reflexo da estrutura patriarcal do noso sistema. Unha casualidade é moi transversal. Falaba antes de vivenda e de pobreza enerxética. Os casos maioritarios de desafiuzamentos actualmente de aluguer son mulleres con nenos a cargo, e iso reflexa tamén en parte que as mulleres teñen moitas máis dificultades para ter traballo e para ter un salario digno. Por lo tanto, é intolerable, e as palabras do señor M. Rajoy ao respecto pois é unha falta de respeto ás mulleres, ou unha insensibilidade, incluso como se ese problema non fora con el. Ben, non son un experto na cuestión, o que sí que creo é que se están estudiando medidas dende Compostela Aberta para lograr unha cidade máis equilibrada, onde haxa lugar para abrir Santiago ao mundo, a xente que ven a vela, a xente que vimos a vela, pero tamén garantir o dereito á vivenda das persoas, o dereito a poder vivir con comodidade e con dignidade na cidade, e todas esas medidas están sendo estudiadas con rigor, polo tanto, pois creemos que se está indo polo bon camiño. Creo que, sin ser un experto, creo que a nivel de país non se pode exactamente extrapolar o modelo de Compostela, pero sí que tamén creemos no mesmo principio, é dicir, queremos un país equilibrado onde haxa lugar para a industria, pero haxa lugar para a agricultura, haxa lugar para o turismo sostible e haxa lugar para todo este tipo de actividades en que unha impida a realización de outras. Pero creo que o caso de Compostela é singular no noso país. O que pedía brevidade. Si fan todos como a ti. Sí. Bueno, vos vades a rir. O meu primeiro recordo é Gaspar Rossetti cantando os goles en Carrusel Deportivo. Queda así un pouco tal, pero é así o que escoitaba eu
de pequeno que casi me estrello no coche de meu pai cando marcou Zamora no 81 no Molinón o gol que lle digo a Liga Real Sociedad. Teño ese recordo, debía de ter eu 7 anos ou 8. E despois eu son un consumidor de radio, pois a todas horas estou escoitando a radio. Cando traballaba nos invernadeiros estaba sempre cos pinganillos aí postos, de noite tamén o poño e no coche tamén sempre levo a radio. A min é un medio de comunicación que me gusta. O que sí que boto en falta, como en todos os medios de comunicación, é a posibilidade de que haxa mellores condicións para un xornalismo crítico e máis plural e diverso que o que estamos vivindo agora mesmo. Creo que o discurso uniforme e o discurso único non favorece a democracia e creo que aí sí que hai un problema grave e que tamén afecta a radio para que vos como profesionais poidades traballar con moita máis liberdade tamén.